A Eurorrexión de Galicia e Norte de Portugal converteuse nun exemplo para toda a Unión Europea. As claves deste éxito, ademais, dende logo, dunha lingua moi próxima e unha cultura común, está no convencemento por parte das autoridades de contemplar esta zona como a un só territorio. Durante séculos, as institucións de Galicia viviron mirando cara a Meseta e as do norte de Portugal cara a Lisboa. Mentres, os seus habitantes, sobre todo os que residían na fronteira, intentaban relacionarse cos seus veciños do outro lado, a pesar das barreiras políticas que impoñían os gobernos estatais. O feito de haber nacido nun entorno geográfico onde había unha fronteira, que en certo modo era unha raya, que non sabíamos por que existía, non? Porque as circunstancias e as maneiras de ser dunha parte e da outra eran similares, pois a min facíame convertirme nun estrano, non entendía moi ben o que quería decir aquilo, e, sin embargo, había moitas cousas que nos separaban. Pero dúas datas, a finais do século pasado, fixeron que as institucións de ambos dous territorios se mirasen unha a outra. A fundamental era 1986, cando España e Portugal entraron a formar parte do entonces denominado Mercado Común Europeo. As fronteiras desapareceron e iniciouse o intercambio entre os dous países a todos os niveis. A segunda data, tamén importante, foi a creación, en 1992, do Eixo Atlántico. El Eixo Atlántico, en resumidas cuentas, es un instrumento, es una organización social, económica, política, es una organización territorial llamada a poner en valor un ámbito, un espacio territorial que comprende Galicia y el norte de Portugal, y a poner en valor también 9 ciudades portuguesas, 9 ciudades gallegas que aisladamente, diría yo, que pintarían muy poco, incluso las más importantes como Vigo o Porto, en el contexto europeo. 18 cidades integran o sistema urbano do Eixo Atlántico, 9 portuguesas e 9 galegas. Son Vilanova de Gaia, Porto, Peso da Regua, Vilarreal, Guimaraes, Braga, Viana do Castelo, Chaves, Braganza, Monforte de Lemos, Ourense, Vigo, Pontevedra, Vilagarcía de Arousa, Santiago de Compostela, A Coruña, Lugo e Ferrol. Unha eurorrexión que abrangue 50.000 km² e na que viven case 6 millóns de persoas. A Eurorregião entre a Galiza e o Norte é a primeira vez que surge na periferia europeia uma zona potente de cooperação. E daí, na minha perspectiva, o interesse que as autoridades comunitárias lhe dedicaram, que é, no fundo, uma nova forma de encarar a periferia, não é? Ou seja, auxiliamos-nos em termos mútuos, não é? Organizemos-nos em conjunto a fim de enfrentar os desafios europeus, não é? E isso é a principal novidade. Lo periférico es más bien un concepto histórico que geográfico, en el sentido de que lo que es periférico en un momento puede estar en un lugar apartado de los circuitos internacionales de poder y riqueza y puede convertirse en ser un centro y dejar a lo que antes era centro en periferia. El caso más típico, por ejemplo, es California, que era una periferia total del mundo industrializado de Estados Unidos, el mundo del Medio Oeste, etc. Luego, a partir ya de la segunda mitad del siglo XX, pero sobre todo en los últimos años del siglo XX, California emerge como un centro tecnológico, una potencia económica mundial, que en estos momentos sería la cuarta economía del mundo, si fuera una economía independiente. Sempre estuvemos lamentándonos de que estábamos na periferia. Portugal, máis nós, máis os irlandeses, máis moitos outros povos que parecía que eso significaba non poder chegar nunca a nada. Eu creo que esa era unha maneira de lamentarnos que non conducía realmente a nada. O importante é demostrar que as periferias están máis na cabeza que na realidade. Conseguir o desenvolvemento dende a periferia é o obxectivo principal do Eixo Atlántico. Aproveitar ao máximo esa periferia, como por exemplo converténdose nunha ponte comercial entre dous continentes, o europeo e o americano.
Una parte importante de Europa en el futuro se va a diseñar con el ámbito iberoamericano y norteamericano, y esta eurorregión constituye una plataforma logística de distribución a Europa perfecta e incomparablemente mejor dotada que cualquier otro territorio europeo. O eixo atlántico responde tamén á actual situación mundial. O paso do escenario local ao escenario global. As regras do xogo mudan e requírense xogadores fortes. Unha organización territorial e transfronteiriza ten máis opcións de que as coiten nos foros internacionais, como o da Unión Europea, por exemplo, que un concello en solitario. En termos económicos, o concepto de ser portugués ou ser galego desaparece e dá paso ao de cidadán do mundo. Já passei um bocado à mentalidade de pensar no mundo e na Europa, quer dizer, já não ligo muito ao problema se estou na região norte, se estou na região sul, ou onde é que estou, quer dizer, a Europa, quer dizer, eu já não penso muito já em termos de Portugal. Portugal, olho para Portugal mais como um mercado, onde tenho naturalmente a indústria, mas não penso já muito, acho que cada vez vamos pensar mais em termos globais e cada vez menos internamente na região. Agora, naturalmente que as pessoas que governam estas regiões têm que se preocupar com isso, quer dizer, porque no caso concreto da região norte de Portugal, e principalmente esta que envolve aqui o Cábado e o Ave, que é um setor industrial no setor têxtil, o governo tem que se preocupar. Quer dizer, tem que começar a criar alternativas de emprego a estes jovens todos que saem e aos empregados que vão aparecendo. Esta eurorrexión que forma Galicia e o norte de Portugal, ao mesmo tempo que presenta aínda numerosas carencias, tamén amosa grandes potencialidades. E son esas potencialidades as que deben desenvolverse para facer fronte á competencia que chega dos países asiáticos e que ameaza as empresas da eurorrexión. Dende a desaparición das fronteiras en 1986, o intercambio comercial entre os dous territorios non deixou de medrar. Producíronse, ademais, investimentos importantes de empresas no outro lado da fronteira. A pesar de que aínda as actividades agropecuarias teñen un peso moi importante na estrutura económica da eurorrexión, existe un significativo compoñente industrial e dos servizos. Esa base industrial caracterízase polo predominio dos sectores agroalimentario, téxtil, vestiario, calzado, madeira, mobiliario e automoción. A actividade económica concéntrase principalmente no litoral, dende Ferrol a Porto e no triángulo Braga, Guimaraes e Vilanova de Famalicao. Mentres, no interior, tamén se vive un interesante proceso de modernización do sector primario. O tecido empresarial da eurorrexión está composto na súa inmensa maioría por pequenas e medianas empresas. Non obstante, existen grandes compañías en sectores estratégicos que marcan a pauta e sirven de motor de desenvolvemento para unha extensa rede de empresas auxiliares. Ese é o caso da multinacional PSA Citroën. Asentada en Vigo nos anos 60, converteuse na factoría máis produtiva das 16 que o grupo PSA Citroën ten repartidas por todo o mundo. Factura 5.000 millóns de euros e produce máis de 400.000 vehículos ao ano. A Citroën determinou uma série de unidades fornecedoras que, como se diz em Espanha, suministra partes da produção à grande unidade. E em Portugal o que acontece é o seguinte, fixou-se também uma fábrica que inicialmente foi Ford Volkswagen, hoje é Volkswagen, em Palmela, mas as subcontratações são todas feitas nesta área da região do Norte, o que significa que há unidades empresariais, tanto na Galiza como no Norte de Portugal, que tratam das mesmas coisas. O téxtil é outro dos grandes sectores da eurorrexión. Falar desa industria é falarmos do grupo Inditex, coñecido popularmente pola súa marca estrela, Zara. Amancio Ortega, o seu fundador e actual presidente, soubo crear, en cuestión de 25 anos, un imperio. O grupo Inditex engloba diversas marcas como Zara, Pull&Bear, Massimo Dutti, Bershka, Stradivarius, Oysho, Zara Home e Kids Class,
cun total de 2.700 tendas repartidas por 60 países, o que o converte no terceiro grupo téxtil do mundo. Pero ademais de Zara, o sector téxtil galego susténtase tamén no labor creador internacionalmente recoñecido de numerosos diseñadores como Adolfo Domínguez, Purificación García e Roberto Berino, entre outros. Dende o punto de vista xeográfico, os núcleos de produción téxtil en Galicia concéntranse en Arteixo, A Coruña, Vigo, Ourense, Lalín, Redondela e Santiago de Compostela. Mentres que no norte de Portugal, a industria téxtil está concentrada no Val do Ave. Aquí é onde se atopa a empresa Ímpetus. Especializouse en moda íntima tanto masculina como feminina. Ten unha produción anual de casi 10 millóns de pezas que se distribúen a través dos seus centros situados en Portugal, España, Francia e Austria. Ímpetus, como a maioría do téxtil europeo, non é allea á ameaza dos produtos asiáticos que xa provocaron o peche de numerosas empresas do sector. O mais importante é a qualidade do produto, o design do produto, o serviço que se presta ao cliente e, portanto, é nesse caminho que nós estamos a seguir e é pouca indústria que ficar em Portugal vai caminhar nesse sentido. É outra que produzir as grandes séries tem que deslocalizar a produção, porque senão perde o negócio. O sector do automóvil, o téxtil e tamén o naval ven con preocupación a competencia dos produtos asiáticos. A industria naval foi a máis castigada, sufrindo distintas reconversións. Faise moi difícil competir cos baixos custos salariais que teñen países como a China, Corea ou a India. A única solución que lle queda á industria europea é competir en innovación e desenvolvemento. O desafio da globalização e o risco da deslocalização de empresas para a Ásia e para a Europa do Leste, penso que é um desafio que estimula e que deve estimular a Euro-região norte de Portugal-Galiza no sentido de inovarem e de aumentarem a sua competitividade em termos empresariais. A diferencia ten que ser o valor engadido aos buques, a calidade e a fiabilidade dos prazos de entrega. Entón, para iso é moi importante aplicar políticas de I+D+I e ver a situación de Asia non só como unha amenaza, sino tamén como unha oportunidade. De feito, ás veces se pode rematar buques en Galicia cuyo casco se fixo, por exemplo, en Asia, porque aquí se poden introducir novas tecnoloxías, propulsión, etc. Os empresarios da Eurorrexión, ao mesmo tempo que son conscientes do cambio de escenario que se produciu coa entrada dos produtos asiáticos, ven tamén a oportunidade que presenta o mercado global. Lexos de ser China efectivamente un país que nos vai a tragar, é un potencial de mercado tremendo porque eles están cada vez máis interesados no que pasa en Occidente e temos probas moi claras de que para nós vai a ser un mercado no medio plazo de um desarrollo tremendo. Eu acredito que a Ásia será para nós uma oportunidade brilhante de negócios se nós utilizarmos aquilo que temos. E hoje o que temos é uma plataforma, é um ponto de partida, que é utilizar Macau com todo o conhecimento que os macaenses têm sobre a China. A China e, obviamente, todos os países asiáticos. Particularmente aquela zona ali, a zona do sul, que é a zona de Zhuangzhou e a zona do Rio Delta. Utilizar esta plataforma, que é Macau, para entrar na Ásia, parecem vantagens inegáveis. Mas não chega, não chega. Outros sectores como o vitivinícola, co viño de Porto á cabeza, o conserveiro, co liderado de empresas galegas ou o de mobiliario e decoración, están a expandir os seus mercados constantemente, asegurándose un lugar na economía globalizada. O desenvolvemento dun país está estreitamente relacionado coa súa rede de infraestructuras. Canto mellor e máis numerosas sexan as vías de comunicación, maior será o crecemento a todos os niveis. Nas últimas 2 décadas, as infraestructuras que unen Galicia e o norte de Portugal experimentaron unha mellora espectacular, coa construción de estradas e pontes, malia que aínda non sexa suficiente. Aínda así, lonxe quedan xa os anos cando os dous territorios parecían estar separados por unha distancia física enorme.
De niño yo viví en Tui y desde la ventana de mi habitación, al otro lado del río, veía Portugal. Aquello estaba muy lejos, incluso para los de Tui, ir a Portugal era un hecho de un cierto rango extraordinario, y sin embargo, ahora, muy poquitos años después, y digamos en los últimos 10 años, fuimos capaces de romper aquella lejanía, y ya vamos desde Vigo a Oporto, que hace muy poquito tiempo eran distancias siderales, vamos y venimos en un instante, un abrir y cerrar de ojos, y por tanto, fuimos capaces de romper una gran barrera, la barrera de la distancia física, psicológica, y la hicimos de tal forma que en este momento es tan cómodo y tan fácil ir desde Vigo a Oporto como ir desde Vigo hasta Coruña. Existen 5 pontes sobre o Miño que unen Galicia e norte de Portugal. A última delas, entre Tomiño e Vilanova de Cerveira, inaugurouse en 2004. É a máis próxima á desembocadura do Miño. O seu nome é revelador, Ponte da Amizade. Às pessoas gosta-lhes o apreciarem a realização de coisas concretas. Portanto, as pessoas gostam de ver a realização de pontes, de estradas, de autoestradas, por onde possam comunicar. Nunca houve tantos espanhóis no Minho como há hoje, como é capaz de nunca ter havido tantos portugueses na Galiza como há hoje. En canto ás estradas, existe unha boa conexión por autoestrada entre Vigo e Porto, pero é a única desas características. Xa en territorio galego, a construción da autovía A52 supuxo unha mellora moi considerable, sobre todo para o tráfico que dende o sur de Galicia e o norte de Portugal busca a súa saída cara a Meseta Castelá. A ampliación das autovías é xa unha realidade, como a autovía transcantábrica que nun futuro próximo conectará a zona norte da Eurorrexión con Asturias e máis que a cornixa cantábrica. A Eurorrexión é un territorio que mira ao mar. Todos os seus sectores económicos se benefician dunha ou doutra maneira desta saída que permite unha vía de transporte crucial co mercado internacional. Ferrol, A Coruña, Vilagarcía de Arousa, Pontevedra Marín, Vigo, Viana do Castelo e Leixoes son os portos da Eurorrexión. Se eses 7 portos traballan en común e operan como unha rede logística conxunta, acadarán a forza necesaria para seren máis competitivos. Que son as autopistas marítimas de mar? Ni máis ni menos que unhas líneas regulares de carácter estable que unen un porto dun lado, por exemplo, de Estados Unidos, ou de Sudamérica, ou de África, de norte de Europa, ou dos portos de Eurorrexión, Leixoes, Vigo ou Coruña, de maneira frecuente, de maneira regular, en ida e volta, que permitan o intercambio de mercancías e que os portos nos que aí se asenten presten todo tipo de servicios. Outro dos obxectivos da Eurorrexión é conseguir un sistema integrado de aeroportos. Preténdese que os 3 aeroportos galegos, Alvedro en A Coruña, Lavacolla en Santiago e Peinador en Vigo, xunto ao de Sacarneiro en Porto, poidan formar unha rede que permita aos viaxeiros entrar na Eurorrexión por un aeroporto e saír por outro. Pero a gran materia pendente da Eurorrexión no eido das comunicacións é o tren de alta velocidade que poida conectar as grandes cidades do territorio de norte a sur, dende A Coruña ata Porto. Despois de que anteriores gobernos estatais de ambos os dous países desen como un feito o tren de alta velocidade entre Vigo e Porto, mesmo coa fixación de prazos, a realidade é que esta infraestructura, aínda sen data concreta de execución, forma parte do gran proxecto de conexión de España e Portugal. O primeiro ministro portugués no 21º cumio de Évora de 2005 manifestou que enlazar o norte de Portugal con Galicia é un obxectivo prioritario e necesario. Não é possível, espero que todos compreendam, manter um compromisso de chegar a Vigo com o TGV em 2009. Isso seria absolutamente, está fora de qualquer raciocínio que tenha o mínimo de realidade em termos técnicos, já que é preciso fazer projetos, é preciso desenvolver estudos de impacto ambiental e é preciso depois desenvolver a sua construção. Mas a prioridade que Portugal vai estabelecer será a ligação entre Lisboa, Badajoz, Madrid, a ligação Lisboa-Porto e desenvolver-se-á depois para Vigo, já que essa ligação é também importantíssima para Portugal, importante para a Galiza e importante para a Espanha. A noticia do ofrecemento de CaixaNova de financiar, xunto con outras entidades, o tren Vigo-Porto, abriu, a metade de 2006, unha nova expectativa para afrontar o proxecto. Na batalla das infraestructuras, unha das organizacións máis reivindicativas foi o Eixo Atlántico.
Dende a súa creación, mantivo conversacións coa Unión Europea e os gobernos estatais de ambos os dous países. Eses contactos culminaron coa elaboración do Mapa das Infraestruturas, un traballo que inspirou ao Goberno de Portugal para a realización do Plan de Infraestruturas e ao Goberno de España para a elaboración do Plan Galicia. O tren de alta velocidade chegará primeiro a Galicia procedente da Meseta e en Portugal unirá Lisboa con Madrid. Os responsables políticos da Eurorrexión aseguran que seguirán a presionar para que se aprobe o antes posible o AVE que conectará a Eurorrexión. Mentres, as infraestruturas de Galicia e norte de Portugal avanzan noutros eidos. Xa se proxectaron 2 novas pontes en Chaves e Camiña, máis unha autovía entre Porto e Valença do Miño, xa en construción, e outra vía rápida dende o interior de Portugal ata a provincia de Ourense. A globalización provocou unha apertura mundial de mercados ao mesmo tempo e iso conseguiu abaratar o precio de todos os bens ao ser manufacturados en países con custos laborais moi baixos, como no caso de China e India. Se a mediados do século XX España e Portugal atraían os investimentos estranxeiros que buscaban salarios máis competitivos, agora esa inversión desprazouse a Europa do Leste e Asia. Ese cambio provocou 2 fenómenos. Un, que empresas de distintos sectores como o naval ou o téxtil desapareceron ou foron deslocalizadas. E 2, que outras, que aínda permanecen no territorio, se instalen na incerteza. É o caso, por exemplo, do sector do automóbil. A solución a ese problema pasa por crear empresas que acheguen produtos innovadores cun alto valor engadido e fuxir daquelas que basean os seus procesos produtivos na man de obra. E para conseguir esas empresas innovadoras hai que facer unha aposta decidida polo I+D, é dicir, investigación e desenvolvemento. Un labor que depende tanto de institucións públicas como das privadas. Eu creo que hai que apostar por os grandes elementos que son a innovación, a educación, a investigación e o desenvolvemento tecnolóxico, xunto cos proxectos infraestruturales, parques industriales e equipamentos de infraestructuras básicos. O futuro está na más de ganar o gap tecnolóxico, o desafío tecnolóxico e a innovación. Unha das grandes apostas da Eurorrexión é crear empresas de base tecnolóxica, aproveitando o traballo realizado durante anos polos grupos de investigación das 6 universidades que teñen presencia no territorio. Dende as universidades de A Coruña, Vigo e Santiago de Compostela, ata as de Porto, Miño e Trás-os-Montes e Alto Douro, creouse unha rede universitaria que forma o Centro de Estudos Eurorrexionais. Este centro é un instrumento para lanzar proxectos empresariais con verdadeiro impacto económico e potenciar a colaboración entre os investigadores galegos e do norte de Portugal. O obxectivo é que haxa unha sintonía entre os proxectos de investigación que se crean nas universidades e as necesidades empresariais que demanda a Eurorrexión. Portugal e España caracterizáronse históricamente pola súa baixa taxa de investimentos en I+D. A situación mundial fai ver aos gobernos estatais de ambos os dous países que é preciso un maior esforzo nesa materia. Unha proba dese compromiso xa se notou no 21º Cumio Ibérico que se celebrou en Évora en 2005. Alí puxose en marcha unha decisiva xenda política con acordos concretos nas áreas de ciencia, investigación e innovación. O que fica desta cimeira a simbolizar a vontade de apostar neste domínio da fronteira tecnológica é a criação do primeiro centro luso-espanhol, um centro de investigação e de desenvolvimento, um centro tecnológico, que nós queremos que funcione com a ambição de desenvolver investigação nos domínios mais específicos, mais ambiciosos da moderna cultura científica internacional. Un centro internacional de investigación, desarrollo e innovación. Un centro hispano-luso que tiene vocación internacional y de excelencia, que se va a situar en Braga, que va a ser dirigido por un español, por José Rivas, catedrático de electromagnetismo de la Universidad de Santiago, que va a ser un centro de colaboración pública y privada,
destinado fundamentalmente a la investigación en materia de tecnologías de la información y de la comunicación y de la nanotecnología. Búscase os mellores, ten que ser un centro de excelencia a nivel internacional e cando se fala desto ten que competir e ten que superar as fronteiras hispano-portuguesas e ten que ser un centro en ese sentido, porque ten que autofinanciar en moitos dos seus aspectos e ten que meter empresas innovadoras dentro, ten que ser un xenerador, ten que ser un barco que tire un pouco da economía dos dous países, non? No cumio hispano-portugués de Évora, Sócrates falou dun novo ciclo de cooperación e o presidente Zapatero resumiu o espírito do encontro en dúas ideas fundamentais: unión e futuro. No cumio de Évora, eu creo que foi probablemente un dos acordos máis trascendentes nos últimos anos. É a decisión, por primeira vez, España vai a compartir un espacio de innovación e de investigación e desenvolvimento tecnolóxico con outro país, e que vai a ser o primeiro gran centro de investigación internacional compartido por dous países e que vai a estar no epicentro e vai a definir xustamente a vocación de futuro da Eurorrexión. A aposta pola investigación nas últimas décadas por parte dos países industrializados provocou o desenvolvemento das novas tecnoloxías que, pola súa banda, se converteron nun elemento crucial na economía de calquera país ou rexión. Todos os sectores económicos están a beneficiarse das novas tecnoloxías, dende os máis tradicionais, como a pesca ou a agricultura, ata os máis industriais, como a automoción ou o téxtil. Ademais, deuse lugar á creación dun novo sector, o sector das TIC, Tecnoloxías da Información e a Comunicación. As novas tecnoloxías convertéronse nun instrumento estratégico de desenvolvemento que permite a aqueles países que as adoptan acurtar as súas diferenzas económicas cos países máis punteiros. La Eurorregión Galicia-Norte de Portugal forma parte de la periferia de Europa. Somos un territorio periférico, no muy desarrollado, y por tanto tenemos que hacer un esfuerzo muy importante para coger el ritmo de otros territorios. ¿Esto qué requiere? Esto requiere una apuesta decidida, contundente y articulada en inversiones de I+D para coger el tren de la capacidad de los territorios más adelantados en ofrecer productos con las últimas tecnologías. No ano 2000, o binomio Novas Tecnoloxías Industria Automobilística quedou plasmado na creación do CETAG, Centro Tecnolóxico de Automoción de Galicia. O seu obxectivo é ofrecer solucións tecnolóxicas avanzadas ao sector do automóbil e clasificouse como o mellor laboratorio antiaccidentes de Europa. Atópase ubicado na localidade do Porriño, entre Vigo e Valença, sobre 8.000 metros cadrados que pertencen á Zona Franca. Unha experiencia similar ao CETAG dase tamén no sector téxtil. Hai 14 anos creouse o IDITE Miño, unha iniciativa conxunta da Universidade do Miño, a Asociación Industrial da Zona e o Instituto Nacional de Enxeñería e Tecnoloxía Industrial. Surgiu como uma unidade de interface entre a universidade e o tecido empresarial, no sentido de tentar colmatar as dificuldades que as empresas têm, numa lógica de transferência de tecnologia, sempre apoiada numa lógica de qualidade, de inovação, para poder então renovar e revitalizar o tecido empresarial da região. Un dos mellores exemplos de integración da tecnoloxía nos procesos produtivos das empresas é o grupo empresarial Inditex, coñecido principalmente por unha das súas marcas, Zara. Inditex é a terceira multinacional de moda do mundo. Ten máis de 2.700 tendas en 60 países. Grazas á tecnoloxía, todas as tendas do grupo Inditex están conectadas coa central da empresa. Sábese en todo momento o que se vende e o que non se vende. Yo diría, si Zara está en gran parte de América Latina, desde luego en toda Europa, está en Nueva York, etc., es porque en cada mercado cambia su línea de producto en función de lo que va surgiendo como demanda de ese mercado, merced a la incorporación en
calculadoras electrónicas, para entendernos, de hecho son agendas electrónicas en los que cada vendedor anota lo que va recibiendo y cada semana se procesa esa información y se rediseña los modelos con respecto a cada mercado en función de la evolución de la demanda en formas, colores, estilos, etc. A xeografía non entende de fronteiras políticas. É por esa razón que a paisaxe non cambia cando se viaxe do norte de Portugal a Galicia e ao revés. Os maravillosos escenarios naturais son unha característica propia da Eurorrexión, característica que converteu o turismo nun dos sectores importantes e con capacidade de desenvolvemento futuro. Santiago é o referente relixioso por excelencia e patrimonio cultural polo seu centro histórico. A súa universidade é unha das máis antigas de España, así como a catedral na que reposan os restos mortais do apóstolo. O famoso Camiño de Santiago é o maior reclamo turístico de Galicia. Cada ano, o turismo relixioso atrae milleiros de peregrinos e turistas. A meirande parte dos peregrinos chegan a Santiago polo chamado Camiño francés. Esta vía é a máis transitada e a máis promocionada. Entra en España por Roncesvalles e atravesa as comunidades autónomas de Aragón, Navarra, A Rioxa, Castela León e Galicia. Existen outras rutas históricas como a inglesa ou a portuguesa. Pola súa banda, o norte de Portugal ten a cidade de Porto como principal centro turístico. A segunda capital do país é terra de viños, pero tamén é terra de cultura. Patrimonio da humanidade, o seu casco antigo trepa por un alto dende a vera do río Douro. A súa desembocadura debuxa as veas dunha cidade que se caracteriza pola súa emblemática arquitectura. A roupa tendida, as rúas estreitas e os seus edificios revestidos con azulexos de cores son sinais de identidade da cidade de Porto. Pero ademais, e máis aló de Santiago de Compostela e Porto, as autoridades locais e os empresarios saben que o sector turístico é unha das principais fontes de ingresos. Por iso, nos últimos anos están a incentivarse outros tipos de turismo, como o termal, de congresos, de aventura ou gastronómico. Ao norte de Portugal, moi preto da fronteira con Verín, brotan as augas termais máis quentes de Europa. Aquí atópase o Spa do Emperador, nome que recibe pola utilización milenaria do manancial polos romanos. O termalismo, ademais, converteuse nunha interesante proposta para revitalizar esta zona do interior. Chaves procura hoje ter desenvolvimento económico a partir de uma fileira fundamental que são exatamente as suas águas. As termas de Chaves, que hoje têm em média 7.000 utentes por ano, com o investimento que está a ser feito não só no balneário como na zona envolvente, procuramos em qualidade, competir quer com as termas mais avançadas que há na vizinha Galiza, quer também com outras no país, nomeadamente algumas que são de natureza particular, enquanto as termas de Chaves são geridas no âmbito da Câmara Municipal de Chaves e, portanto, são públicas. Na gastronomía, ten a Eurorrexión outro dos seus grandes tesouros. Toñi Vicente é unha das restauradoras galegas con máis prestixio. Polo seu restaurante, ubicado nun dos cantos máis singulares de Santiago, pasan miles de visitantes. En Galicia cómese ben en calquer lugar, en cualquier tasquiña, o produto é excelente e penso que o turismo ten en conta e que temos un potencial moi grande e que temos que cuidar e mellorar para recibir máis turismo de calidade, posto que o produto é excelente e penso que profesionalmente tamén estamos mellorando e que será un punto importante de referencia a gastronomía en Galicia para o turismo. O lacón con grelos é un dos pratos máis típicos de Galicia durante os meses fríos. Outros pratos coñecidos son o cocido galego, as empanadas e, como non, os produtos procedentes do mar. Estes tamén son os protagonistas da gastronomía do norte de Portugal. Bo exemplo deles son as caldeiradas,
as ameixas a cataplana e a lamprea cociñada de múltiples formas. Ata este restaurante de Viana do Castelo chegan comensais de toda a península para degustaren a súa especialidade, a lamprea ao forno. Lançámos a lampreia assada, que é uma lampreia que é assada no forno, com uma batatinha nova, pequenina, que normalmente as pessoas que tipicamente não gostavam da lampreia por ser enjoativa, por fazer alguma impressão, por ter aquele sangue, passaram a gostar da lampreia assada e a tentar provar, e a gostar, por ela ser diferente. Por ser uma lampreia que é assada, perde a gordura é transmitida à batata e fica as duas coisas ótimas. Galicia e o norte de Portugal reúnen todos os elementos para seducir o viaxeiro. Non obstante, o sector turístico presenta problemas importantes, como a falta de conexión co resto da península. Teñen que conseguir unha afluencia de turistas ao longo de todo o ano, e non só en verán. Fomentar a creación de empresas fortes con accionistas nos dous territorios e traballar en auténticas políticas de promoción turística. A cultura, como a paisaxe, tampouco coñece de fronteiras. Ao longo dos séculos, algúns sinais de identidade cultural foron asentándose de forma conxunta nos dous territorios. A lingua é, sen dúbida, o símbolo cultural que primeiro chama a atención como vínculo entre Galicia e norte de Portugal. O portugués e o galego teñen unha raíz común, o latín. Durante a Idade Media eran unha mesma lingua. Aínda que ambas as dúas linguas evolucionaron ao longo da historia, seguen estando moi próximas. Temos un idioma casi igual, temos unas costumbres moi parecidas e a historia, pois para que dicilo, non? Incluso en Galicia hai persoas que defenden que o idioma debe ser o galego-portugués. Para defender e promover as dúas linguas do territorio, existen dúas institucións importantes, a Real Academia Galega e o Instituto Camões de Portugal. A proximidade das línguas é de tal forma grande que há que haver não podemos considerar nunca a Galiza como uma região dita estrangeira. É por vezes ofensivo considerar na Galiza o ensino de português uma língua estrangeira, dadas as suas especificidades e semelhanças. O Instituto Camões ten a súa sede en Galicia na Casa de Arines, o edificio máis antigo do casco vello de Vigo. Este organismo do goberno portugués conta con 84 centros repartidos por países en todo o mundo. Pola súa banda, o Centro de Estudos Galegos ten sedes en varios países e, por suposto, en Portugal, con presenza en Braga, Lisboa e Faro. Este é o centro de Braga. Aquí danse clases de lingua, cultura e literatura galega a alumnos portugueses. Para promover os lazos culturais entre os dous territorios, creouse unha experiencia única nos medios de comunicación da Eurorrexión, Ponte nas Ondas. Trátase dunha xornada anual de radio elaborada polos alumnos de máis de 40 escolas da zona. Ao longo do curso, os escolares, coordinados polos seus profesores, elaboran os seus respectivos programas de radio que se emiten en directo dende varios estudos por emisoras de ambas dúas rexións. Naceu en 1995, coincidindo coa inauguración da ponte entre Salvaterra do Miño e Monsao. Máis de medio centenar de escolas teñen participado nestas xornadas. A través de internet e videoconferencias participan tamén colexios de outros países. Dunha experiencia case local, pois pasamos a ter hoxe unha experiencia de comunicación que chega ao Brasil, chega a Europa, que foi recoñecida precisamente por un organismo da Unión Europea como un modelo de boas prácticas. Há coisa de uns 20 anos, talvez, fizeram-se experiências, por exemplo, do ensino da literatura medieval, intercambiando professores.
os professores portugueses aqui de Valença foram dar a TUI as classes que diziam respeito à literatura medieval, enquanto que os professores galegos as davam deste lado, tentando assim demonstrar aos alunos que havia aí uma cultura medieval comum. No fundo, agora o que fizemos foi dar um passo maior, um passo mais à frente e dizer: a nossa cultura comum não parou na Idade Média, a nossa cultura comum, graças a muitos esforços, tem-se mantido e está aí, ainda no século XX, continua comum e partilhada. A candidatura do Patrimonio Inmaterial para optar ao recoñecemento de obra mestra da humanidade pola UNESCO é unha das iniciativas culturais máis importantes dos últimos anos. Foi unha iniciativa da Asociación Pedagóxica Ponte nas Ondas, proxectada pola Rede de Escolas da UNESCO e contou co apoio do Eixo Atlántico e a Comunidade de Traballo Galicia Norte de Portugal. O intercambio cultural entre portugueses e galegos é bastante fluido e satisfactorio. Existen numerosos exemplos, na maioría das expresións artísticas, como a Mostra de Teatro Eurorregional en Viana do Castelo, a futura Escola de Teatro Eurorregional, un amplo movimento pictórico con gran participación e acceso dos cidadáns a través das bienais e os festivais de música e de cine. O feito de que existan tantos elementos culturais comuns emana non só da proximidade, senón de certas tradicións impermeables ao paso do tempo que se mantiveron. A cultura oral preservou ese legado. Comeza polo idioma e esténdese a todos os campos da sabedoría popular e transmitiuse, sen interrupcións, de pais a fillos. A tradición oral conservou a música, os costumes, os rituais, as artes culinarias, a artesanía e as festas populares. O que sempre permaneceu inalterable foi ese patrimonio común que existe entre Galiza e o norte de Portugal, sobre todo, non? Os cantares, as danzas, as lendas, os contos, incluso a lingua, non? Ainda que se foi transformando. Por lo tanto, eu sinto que pertenzo a ese mundo, non? Sinto que o río Miño non é unha fronteira real, é un río que debe unir Galiza e Portugal, porque eu creo que ese, ademais, é algo como natural para nós, os galegos. Estaremos juntos, separados como amantes, nesta viagem com água sem retorno, entre as queimadas, vento norte viajante, é o cacimbo africano Moçambique. Eu sinto como quando partilho com colegas e músicos portugueses. Há uma aprendizagem constante com outros músicos, com outros cantores. E o que eu vejo das músicas tradicionais, das canções de embalar, as cantigas para crianças, há canções tão próximas, é como o nosso sol, como a nossa paisagem, como a nossa gastronomia. Un elemento crucial para a difusión da cultura son os medios de comunicación. E aquí é unha materia na que suspende a Eurorrexión. Os principais xornais dun territorio apenas falan do que ocorre noutro. No caso de Galicia, a meirande parte dos xornais públicanse en castelán, o que dificulta a súa expansión no mercado portugués. O problema máis importante é o problema da lingua, no sentido de que os galegos non temos moito problema para ler o portugués, pero os portugueses teñen bastante problema para ler o español, e os medios galegos escríbense basicamente en lingua española. Entonces os portugueses teñen bastante problema para ler en español. O Correio do Miño imprime no prelo do Faro de Vigo porque resulta máis económico. Ambas as dúas redaccións tamén se ceden fotografías por cortesía, pero esa colaboración empresarial non se reflicte no papel, xa que a información dedicada a Galicia é bastante escasa. Esa relación con el Correo do Miño non é solo exclusivamente de impresión, es una relación amistosa y una relación que pasa a ser también redaccional, ¿no? Cuando acontecen alguna noticia que pueda tener interés para
para el periódico de Braga, pues Faro de Vigo se la transmite, y cuando a la recíproca, cuando hay alguna noticia interesante en la ciudad de Braga, que es una de las ciudades importantes del norte de Portugal y de Portugal, pues Faro de Vigo, los redactores pues suelen pedir esas informaciones y ellos gentilmente nos las ceden. Os acidentes, os desastres, isso não nos interessa assim de sobremaneira. Interessa-nos mais na base do diálogo, da cooperação entre as duas regiões. Desesperar-se só piora o seu sofrimento. Aínda que as televisións e radios da Eurorrexión tampouco prestan moita atención ás novas do outro territorio, porén son partidas por portugueses e galegos, xa que os sinais televisivos poden captarse a ambos os dous lados da fronteira. A rádio, principalmente a televisão da Galiza, eu confesso que vejo muitas vezes. Mientras se poida utilizar o que podemos chamar galego-portugués, en fin, para que non se me malinterprete en Portugal, unha lingua que, un código común que se entende perfectamente tanto en Portugal como en Galicia, non hai problema ni na radio ni na televisión. Na prensa escrita é moito máis difícil. Dende a creación do Eixo Atlántico e antes cos traballos da Comunidade de Traballo, foronse dando os pasos necesarios para considerar esta zona como un só territorio. Social, cultural, política e económicamente, tamén se estableceron as bases para propiciar un desenvolvemento que coloque esta eurorrexión no lugar que merece, que poida competir dentro do novo panorama internacional. Trátase agora de solucionar as materias pendentes, as desigualdades entre a costa e o interior, como integrar as políticas municipais, como potenciar a mobilidade e as infraestructuras e como superar a brecha digital. Temos que empezar a falar das novas tecnoloxías, temos que empezar a falar da nova economía, temos que empezar a falar da mobilidade dos traballadores, por lo tanto, temos que empezar a falar deste tipo de cousas, temos que poñernos ao día. Nós somos ambiciosos, de maneira que eu acho que ainda falta muito caminho para percorrer. Se me pergunta, vencida a etapa das infraestruturas, vencida a etapa das estradas e vencida a etapa das pontes, onde é que eu aposto máis? No conhecimento. Para min a Eurorrexión é un componente estratégico da actividade política, social e económica do novo goberno que presido, a Xunta de Galicia. Falar da Eurorrexión é falar da oportunidade de ganar espacio en masa crítica, de ganar competitividade, de ganar proxección exterior, en definitiva, de que Galicia e o norte de Portugal teñamos unha oportunidade seria e con perspectiva e horizonte de futuro para competir na economía global e no marco da Unión Europea.